Pediume a familia e as persoas máis achegadas a Paco que dixese unhas palabras, en primeiro lugar, para expresar o seu agradecimento polas infinitas mostras de sentimento de pesar e cariño que recibiron. En moitas ocasións, con retórica, cando se produce un pasamento, decimos que se foi unha persoa boa e xenerosa. Pero eu pódovos asegurar que sempre que canto o noso himno, cando chego a esa estrofa, a persoa que se me vén sempre á cabeza é Paco, bo e xeneroso sin retórica. Onte e hoxe, con profundo sentimento, moitas persoas dixéronme o mesmo. Empecei a coñecer persoalmente a Paco sendo el mozo, un pouco máis mozo ca min, cando asistía aos seminarios de formación nacionalista que eu desenvolvía aquí en Allariz. E dende aquela, a miña admiración e estima sempre foi en aumento. No plano personal, Paco era unha escola de humanismo e bonomía, da que sempre se podía aprender. O seu optimismo vital xeneraba empatía con propios e estranos. E no plano político fixo grande a política. Aos que dedicamos unha parte da nosa vida a unha causa política, entendendo que era un xeito de contribuír a mellorar o noso mundo e a vida das persoas, Paco, formando parte primeira da equipa de Anxo Quintana primeiro, e despois, coas súas equipas durante 4 legislaturas, encheu de contido a verba política. Cambioulle a vida ao concello e ás persoas que nel viven. As persoas que coñecemos a Allariz antes do 89 e agora sentímonos moi orgullosos de que aquí cobrou sentido pleno a palabra política como instrumento para cambiarlle a vida á xente. Paco foi protagonista principal. En organización, eu vivín con el desenvolvendo cargos de enorme complexidade. Sempre foi bálsamo constructivo e argamasa necesaria para cimentar o futuro. No adro do Sempre en Galiza, Castelao dinos que os verdadeiros heroes son as persoas capaces de transformar as ideas en feitos e os proxectos en realidades. E ese é o verdadeiro sentido político, pois Paco foi un deses nosos grandes heroes, un dos imprescindibles, que diría Brecht, que convertiron as ideas en feitos, os proxectos en realidades. Hoxe despedimos a un heroe, a nosa organización, o noso concello Allariz, a nosa patria, o noso mundo é hoxe máis pequeno porque fóisenos un grande. Perdimos o seu magisterio, perdimos a súa cercanía, pero o seu legado que nos permite sentirnos orgullosos a todos os que hoxe aquí estamos, permanecerá sempre connosco. Paco, sempre connosco. Agora vaivos dirixir unhas verbas en nome dos amigos e das persoas máis próximas no ámbito persoal, Antonio Nogueiras, Toniño, compañeiro e amigo de Paco dende o berce. Toniño, adiante. Amigos, amigas, prezado amigo, ben querido irmán Paco, foi un placer compartir contigo A infancia na nosa querida Vilaboa. Foi un placer, así mesmo, compartir contigo a mocedade no querido Allariz. Foi un placer compartir contigo e cas nosas respectivas familias aqueles días de vacacións durante anos no camping de Punta Batuda. Foi un orgullo compartir contigo o verán do ano 89. Foi un placer compartir contigo unhas rondas de viños, a festa do boi, a Santa Bárbara de Vilaboa, a afición polo fútbol, aínda que ti sempre do Dépor e eu do Celta. E foi, por fin, compartir contigo toda unha vida. Porque Paco, cando un caía, alí estabas ti para arrimar o ombro e axudar a erguerse. Cando un vía oscuridade, ti vías luz. Cando un vía un camiño cheo de obstáculos, ti víalo todo libre. Paco, tú que querías tanto a miña filla, cando lle comunicamos o teu pasamento á nosa filla, que como sabes está lonxe, púxose a chorar. E a nosa netiña de 3 anos preguntoulle: "Mamá, que che pasa? Por que choras?" "Estou triste, amor, porque Paco xa non está connosco." Filla, a partir de agora, cando mires as noites para lá arriba, verás brillar unha estrela nova. Por iso, que a luz do Paco brile e perdure para sempre na súa familia, nos seus amigos, que somos todos, nos seus veciños, que tamén somos todos, en Allariz, e, como non, na Galicia que ti tanto amabas. Ánimo e adiante. Na política e no persoal, Paco García e Anxo Quintana son vidas paralelas. Súa é a palabra, Anxo. Era unha tarde soleada do inverno de 1977. Alguén dixo: "Mira, aquel que vén por alí é o Paco de Vilaboa." Viñeches onda nós montado naquela vella bicicleta. Ao chegar, mirámosche os ollos e ti nos regalaches un deses sorrisos teus que, de repente, convertían aos descoñecidos en amigos. Paco, tiven a sorte de compartir e desfrutar da túa amizade durante décadas e formar parte contigo ao fronte daquel pequeno grupo de homes e mulleres que entregaron boa parte da súa xuventude para construír o nacionalismo galego contemporáneo na provincia de Ourense. Véxote, amigo, facendo hoxe unha asamblea das labregas. Mañá unha xuntanza da Asociación Cultural Arnoia. E pasado, convocando aos compañeiros e as compañeiras para a próxima reunión do bloque. E éramos felices. Sentíamonos ca responsabilidade de cambiar o mundo e levantábamonos todos os días co ánimo de facelo. Fai poucas semanas falábamos ti e máis eu, lembrando aqueles anos, e ríamos os dous. Imaginando que alguén podería ver en nós unhos fanáticos trasnoitados. Entón e hoxe. Que curioso, Paco. Tivemos daquela compromisos políticos impropios de rapaces de 20 anos. E ao mesmo tempo participábamos ti e máis eu en toda canta antroidada, acto lúdico, deportivo, festivo, houbera na contorna. Lembro que aquel día da nosa última xuntanza tú me dixeches con esa sorna que tan ben manexas: "Home, algo de fanatismo sempre fai falta". Non cambiamos o mundo, Paco. Pero estivemos a punto. Faltou tempo. Esa lousa inapelable do tempo que hoxe faiche estar aquí sen poder falar, pero que che deu tempo a cambiar o teu pobo de arriba abaixo. Din sempre que o máis fácil é chegar, pero que o difícil é manterse. Ti en Allariz axudaches decisivamente a chegar, pero sobre todo fuches quen de manter e aumentar un cambio bo para todos e todas. Estou seguro, coñecendo a túa inmensa bondade, que hoxe, neste punto final, non farías fachenda dos teus logros. Hoxe seguro que o que máis valorarías sería o respeto e cariño manifestado por todos e todas, pero sobre todo por quenes foron os teus adversarios políticos, os que nunca consideraches enemigos. Sei que marchas co pesar e a preocupación de quen puido ver aínda un mundo entolecido onde os fantasmas do totalitarismo e a inxusticia parecen máis reais que nunca. Mais vai, meu amigo, tranquilo. Ti sabes que Galiza, antes ou despois, será dona de seu. E aquí quedamos os discípulos do teu magisterio para enxentarnos en vea o ánimo que tantas veces nos reclamaches e para camiñar sempre hacia adiante en busca dese horizonte de liberdade, de xusticia, do que tantas veces nos falaches. Que así sexa. Venceremos. Compañeira de fatigas dentro e fora da corporación, Teresa Devesa vainos recitar un poema. Paco tiña unha faceta poética moi importante. Era un gran lector de poesía e admiraba, como non, os nosos poetas galegos. Un deses poetas era Manuel María. Non sei se o seu poeta preferido como Xino Moreira, pero sí un dos grandes e un dos máis importantes para el. Manuel María quería esta terra tanto como a quería Paco. Manuel María quería a nosa xente tanto como a quería Paco. Por iso escollín este poema. Non sei, Roi, Xavi, se vos parece acaído, Pío, Alicia, a súa familia. Pero penso que reflexa a ese Paco que, bueno, foise dunha maneira física, pero que vai quedar aquí, dicíndonos sempre que sí, ánimo moi adiante, non? O poema chámase Verbas a un irmão. Escoita, irmão, as miñas verbas. Son sinxelas e impuras como as verbas feridas co coitelo dos beizos cada día. Vouche dicir tan só. Que teño a miña mau tendida, aberta, núa e viva como o mar. Que teño, irmao, maduro o corazón para gardar nel as verbas túas. Que a vida é moi fermosa, aínda que hai homes que teñen os beizos emporcados con verbas de falsía e o corazón pobre, podre polo odio, e as maus pingando sangue e agachados no fondo dos seus peitos, en vixía, coitelos e pistolas asesinas. Que importa, irmao, que morra o día, se a súa morte abre en nós a esperanza do mencer? Non temas, Paco, aínda o paxaro ten cancións e a túa estrela acenderase cada noite. Moitos e moitas compañeiras que onte e hoxe estades aquí acompañándonos, seguro que poderíades expresar dende aquí e querríades expresar dende aquí o voso sentimento de pesar. En nome de todos eles, de eses compañeiros que transportaron ideas, proxectos e actitudes pola vida, Ana Pontón, en nome de todos eles. Creo que hoxe eu son como Paco, que chora moito, que me emociona moito. Pero tamén son optimista como era el, entón a ver si o consigo. Creo que hoxe todos e todas temos un sentimento compartido, non? Porque sentimos como algo dentro que nos rompeu. E eu paseaba por Allariz e lembraba a Paco, non, entusiasmado, mostrándome todas as transformacións que se facían aquí, non, como se mellorara a vida da xente, con ese orgullo, non, que el tiña e que, bueno, creo que é algo que nos vai a quedar a todos e a todas para sempre, non? E ao mismo tempo, desde onte, non, que cun certo estado de shock podíamos recibir esta noticia, pois eu tamén ao longo do día fun recibindo moitas mensaxes de xente de ámbitos moi diferentes que o que estaban mostrando era a súa admiración e o seu cariño por Paco. E creo que esa é unha mostra de até que punto Paco era grande, era irrepetible e era un deses seres humanos que fan que o mundo sexa un pouco mellor, non? Paco, para min, eu creo que para todos e todas, foi moito máis que un militante nacionalista, que un dirixente político exemplar ou que un alcalde. Paco foi, é e será sempre un referente, unha persoa excepcional que ademais creo que nos vai a deixar unha pegada que o fai inmortal, non? Estou convencida de que foi un pai exemplar, non? E eu sei o cariño e o orgullo co que falaba sempre de Roy e de Xavi. Foi tamén un compañeiro de vida leal, foi un gran profesional, hai aquí dous alcaldes que van a botar moito de menos, foi un veciño modélico, foi un deses amigos que sabes que nunca che vai fallar e foi tamén un militante, sí, que entregou a súa vida a loitar por este país, que deu sempre o mellor de sí cada día, sin esperar nada e sin pedir nada. E logo tiña, non, ese optimismo e esa confianza que era absolutamente desbordante e contaxiosa, non? E eu creo que tamén hoxe temos que seguir contaxiándonos pois dese optimismo e desa confianza que el tiña no país. E eu creo que todo esto fai de Paco un ser excepcional, pero eu reflexionaba que seguramente o seu gran valor non foi. Ser alcalde ou as responsabilidades políticas que tivo. O seu gran valor foi unha persoa que sempre pensou en como implicarse para mellorar socialmente, para que todos e todas fóramos capaces de avanzar, porque el sabía que as grandes transformacións e os grandes cambios iban vir si nos uníamos para defender o ben común e traballábamos todos e todas xuntas para construir unha Galiza mellor, nun mundo mellor que boa falta nos fai. E penso que Allariz é ese exemplo de este lugar, non é ese exemplo de como é posible transformar as cousas con unión. E ademais, eu sei que para el Allariz non só era un exemplo, no, do lugar no que el traballaba, un exemplo da capacidade de transformación, sino que tamén quería que fora un espello no que todos os galegos e galegas viran o que podíamos facer como galegos, como galegas e a capacidade que tiñamos aquí. Eu son da idea de que na vida o que máis fala de nós non é o que decimos, é o que facemos, e creo que os feitos falan por Paco e están á vista a súa humanidade, o seu compromiso coa sociedade e o seu inmenso amor por Galiza. E ese compromiso non era unha etiqueta, era unha forma de vivir. El cría nunha Galiza ceibe, nunha Galiza máis digna, máis xusta, máis social, cría nun mundo en igualdade e traballou por el desde a humildade e desde a constancia. Sabía que o verdadeiro cambio constrúese no día a día, coidando nas persoas, na defensa do común e na lealdade a esos valores que constrúen comunidade. E que hoxe estemos tantos e tantas aquí, creo que é unha mostra do recoñecemento desa implicación social, desa capacidade que tivo sempre Paco de comprometerse co colectivo. É un día moi triste porque marcha un gran compañeiro, un galego de nación, unha persoa excepcional, e a súa ausencia xa nos doe porque evidentemente deixa un valeiro que é moi difícil de encher. Pero penso que temos que facer como el, ser optimistas, ver sempre o lado positivo. E el déixanos unha herdanza que non é unha herdanza que se mida nunha conta bancaria, sino que é moito máis importante que eso, é o seu compromiso, a súa coherencia, a súa dignidade e tamén a paixón coa que sempre viviu. Decía Séneca que non é que teñamos pouco tempo, <clears throat> sino que perdemos moito. E eu creo que Paco empeñouse en perder ningún tempo, en vivir a tope cada día, en disfrutar de cada día que estaba aquí, e unha parte de eso que o disfrutaba e o facía feliz era o seu compromiso co país, con Galiza e con Allariz. Paco, é moi difícil despedirse de ti. Eu só che desexo que a terra che sexa leve e que nos seguiremos vendo cada día da patria, na festa do boi, nesas andainas que tanto che gustaban e en todas e cada unha das loitas polas causas xustas. Paco, grazas de todo o corazón, sempre na nosa memoria. E agora, por fin, representando a todos os veciños e veciñas deste concello, aos veciños e veciñas de Allariz, a súa sucesora, Cristina Cid, alcaldesa. Amigas e amigos, xuntámonos cando chegou Paco a esta praza cun silencio respetuoso, un silencio que solo se quebraba por esta emoción contida que temos todos neste momento, estas lágrimas que nos salen a todas as persoas que levamos desde onte dándonos o pésame uns a outros. Onte falábamos no tanatorio que pouco habitual é que en lugar de dar o pésame solo á familia, nos estemos dando todos a cada un de nós o pésame os uns e os outros. O repetían moitas personas durante toda a tarde e é porque todos sentimos unha perda, unha perda. Paco non era solo da súa familia, Paco era de Allariz, Paco era de todos. E por eso onte. iso onte Allariz era un sentir colectivo e unha emoción colectiva. Todas aquelas personas que conocíamos a Paco sabíamos do que a Paco lle gustaban os xestos, da importancia que para el tiña a simboloxía. Por eso Paco non podía ser despedido en ningún outro sitio que non fora esta praza. Non podía ser despedido en ningún outro sitio que non fora nas portas deste concello, ao que entregou 30 anos da súa vida. Non podía ser en outro sitio que non fora o escenario dunha loita dun pobo que loitou, que pelexou por cambiar o rumbo da súa historia e que o conseguiu. Non podía ser en un sitio diferente donde nos xuntara Paco que nesta praza e nesta porta do concello de Allariz. Paco tomaba posesión como alcalde o día 1 de setembro do ano 2000. O tomaba en un pleno aquí ás 8 da tarde e en ese pleno as súas primeiras palabras foron para Quim. Dixo textualmente: no tempo que estivo ao fronte da alcaldía, escribíronse unhas das páxinas máis brillantes da historia de Allariz e expresaba así a súa firme vontade de manter a mesma liña de xestión política. Paco, somos testigos todos e todas de que o conseguiches, aquelo que tanto anhelabas. Estar á altura. Estar á altura, consolidar un proxecto que naceu da loita, que se gañou a pulso e que xerou unha onda de ilusión non só en Allariz, sino en toda Galicia. Paco, cuando recordaba aquel momento, decía moitas veces: aquel 1 de setembro tomei posesión, pero en ese mes de setembro Allariz sufriu unha vaga de lumes no que arderon hectáreas de monte. Despois dese setembro con vaga de lumes chegou unha vaga diferente, en este caso de auga, inundacións. E Paco decía: ese anhelo que teño eu de continuar e transformar en Allariz, parece que eu teño mala sorte, ou dous dos cuatro xinetes do apocalipsis están a pasar por Allariz no meu primeiro mes de mandato casi. É certo que 18 anos despois podemos dicir que Paco cumpliu e superou aquelas expectativas que tiñamos todos e que el mismo se fixou aquel 1 de setembro do ano 2000. E fixo sempre dende a firmeza das ideas, dende a xenerosidade, ca man tendida na xestión e dende un profundo sentido da ética e do servicio público. A vida fixo tamén que nunha etapa da súa vida, e o recordara tamén Alfredo, os tres amigos que iniciaron este ilusionante proxecto en Allariz volverán a xuntarse como cargos públicos, aínda que en diferentes institucións. Alfredo como conselleiro de Medio Rural, Anxo Quintana como vicepresidente da Xunta e Paco García como alcalde de Allariz. E os tres xuntos fixeron que Allariz vivira 4 anos auténticamente extraordinarios, con unos equipamentos e con unhas infraestructuras das que estamos a disfrutar ahora. Aqueles, decían eles, nenos que empezaron con moita ilusión, aquí con moitas ganas, aquela idea e aquel proxecto acabou convertíndose en esta maravilla que temos hoxe, que é o noso Allariz. E agora, Paco, aquí nos tes outra vez a todos nesta praza, xuntos, aquí contigo, para despedirte, ilusionados tamén por un futuro. Paco, eu a primeira vez nun viaxe a Madrid, que dixeches que estabas valorando xa unha data, un viaxe que fixemos por unha cuestión municipal e que en esas horas de coche nos deu tempo para falar de moitas cousas, que estabas valorando en por data xa para ese relevo en alcaldía. Recordo que dixo algo que se dice habitualmente daqueles que pasan a ser ex, non? Exalcaldes, exconselleiros, expresidente, e é que é un xarrón que non sabes onde colocar. Paco me dixo: Cristina, estou pensando en dar o paso atrás, en propiciar xa en un tempo corto o relevo. Estou pensando que a proposta que hubo a formular sexa que sexas ti a persona que nos releve, e quero que sepas que eu non vou a ser un xarrón que non se sepa onde colocar, eu vou a ser unha botella de viño. Eu vou a ser unha botella de viño sempre disposta para a celebración, para a reunión, para o que se necesite e para ao redor desa copa estar a disposición do que se necesite. Así que, Paco, moitas gracias. Hoxe déixanos o teu corpo, pero non o teu espírito. O teu espírito sempre estará aquí, sempre estará en Allariz. Sei que tú ahora nos dirías ánimo e adiante. A min o que me pide o corpo, Paco, ahora mismo é dicir: gracias, mestre, gracias, compañeiro, gracias, alcalde, que a terra che sexa leve. Moitas grazas, Paco. E xa para rematar, expresar novamente o agradecimento pola vosa presencia aquí e dicirvos que rematamos esta despedida como seguramente a Paco lle houvese gustado, cantando o himno. Logo, a familia, na intimidade xa, procederá a incinerar o corpo. Moitas gracias. Mucha, acompáñanos no himno. Ánimo e adiante.